plató xa. Volvemos a plató, preparados, vamos a estrenar segundo capítulo da nosa serie Western Jalejo, o Grelo Western. O bo, o feo malo, o xerif e Canilla. Preparados? Teño que dicir acción como nas películas, vale? 5 e acción. Estabas aquí, Flanagan. Xa levo aquí un pouco. Que pasa? Non tes ollos na cara ou que pasa? Tes algún problema de vista, campeón? Nunca debiches cruzar o tambre, non debiches cruzar o tambre. O tambre tes razón que non debín cruzar. Cobráronme, o barquero, 7,50. Díxome, las niñas bonitas non pagan dinero, pero ti pagas. Pagueille, 7,50, con tarjeta de crédito. Non debín cruzar. Claro que vou poñer unha denuncia. Non te movas. Non empeces con tiranteces, que podemos nos lastimar. Dispara, vamos, dispara. Para que? Puche deixar. Non tes sitio para vivir ou que pasa? Non me podes deixar tranquilo? Esta cidade é moi pequena para os dous. Moi pequena para os dous. Voucho repetir, moi pequena para os dous. Esta cidade, o alcalde está agora para facer outro parking. Van a abrir un Ikea e xa teñen proxectados 4 carrefours. Cidade grande da bondo, que pasa a ti calquera excusa, cheval, para andar a tiros ca xente. Silencio. Non me apuntes! Estou apuntándote co dedo, idiota. Verdad. Vou deixar que dispares ti primeiro. Vou deixar que dispares ti primeiro. Paréceme correcto. Vou dar 3 pasiños para non fallar. Dispara. Vamos, dispara. Merda, non había que tirala. Perdone, señor, pódeme acercar a pistola? Bona collereo, pero... Xa estou cansado. Espera que teño outra. Cate dunha vez que teño ao xerif esperando, Espere, que ainda non se fixo de noite. Vais a facer. Estou canso de ti, hoxe non vas ver como se pon o sol. Vas morrer. Pero non fai falta matarme. Cerro os ollos e tamén che vale. Atención, preparados, que entre o xerif. Y sin dinero yo hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. No tengo trono ni reina, ni nadie que me comprenda, pero sigo siendo el rey. A marca. Espera que o do burro vai dar unha volta aí. Prevenidos, chegou o xerif. Espera que o do burro, espera. Pase como... Prevenidos, chegou o xerif. 5... Silve! Vai aí, Silve. Quieto. No, pero eu estou morto, de verdade. Claro, usted morreu, mataron. A mí me moi mal morrer hoxe. Por qué? Porque teño consulta co especialista o lunes e levo 2 anos esperando. Pero ahora está morto, ahora entrou o xerif. Morra. Pero morro. Morra. Pero... Preparados? Chegou o Espera! xerif. Vou morrer. Ven. Deixame o meu minuto de gloria. Morri. Ahora. É que non me vexo morrendo, Non me vexo morrendo porque diste... Se morre non volves para a serie. Casi marcho co burro. Como pobre burro, señor.
Vale, retomamos. Vamos a retomar. Chegou o Sheriff Bill, 5, acción. Son o Sheriff Bill. Quen matou a ese hombre? Que me lo papo. Baixa da burra, Bill, baixa da burra. Acaso tocoucho co carné de sheriff nunha tómbola? Ves algún home por aquí con pistolas aparte de min? Ves algún outro home con pistolas aparte de min? Voucho repetir, ves outro home con pistolas aparte de min? Mira que pistolón. Carajo, pro pistolón. A verdade é que xa baixara da burra, pero, bueno, insisto, me lo papo. Atención, Bill vai matar ao malo. Preparados? ¡Acción! Vai para la rapaza. Vai para la rapaza. Patricia, de pé, preparados. Pero sigo siendo el rey. No sin mis pistolas. ¿Qué tal o burro?